Explícoche como descargalo. É o mesmo que tes que facer exactamente o mesmo que facíamos na práctica na tarefa 1.1 do módulo 1, que consistía en buscar un arquivo e descargalo. Neste caso non hai que buscalo, é o teu, non? Pode ser que non che apareza o botón de reutilizar. Mira, vou entrar aquí na túa tarefa 4.1 e como ves, sí que se aparece. Entón, unha vez que si che aparece a tarefa, o único que tens que facer é pinchar aquí en reutilizar, daslle a descargar o H5P, xa está descargado, e agora ves o teu apartado, vou activar a edición, e o subes, daslle a subir, escolles o H5P negro, daslle a cargar, buscas o arquivo que acabas de descargar, que é este, e daslle a usar. Entonces xa tes unha copia feita. A esta chamaríase 4.2 e se lle dou a agardar e volver ao curso, como ves, quedaría aí a copia creada, vale? Eu vou a borrar agora para que o fagas ti, pero esa sería a idea. A veces pode pasar que este botón de reutilizar non che apareza. Se non aparece, o sea, nos axustes da tarefa, aquí a marcas. Ves? Onde pongo opcións de presentacións, pode ser que estas dúas cousas as teñas desmarcadas así. Si marcas estas dúas cousas, vanche aparecer os tres botóns, vale? Entonces, se non che aparecen, terías que entrar en axustes, marcar estas dous ítems que aparecen en opcións de presentación, darlle a agardar e presentar, e xa che aparecerían os tres botóns que aparecen aquí na tarefa, que serían, pois, reutilizar, delitos de uso e incrustar, embeber. Nada máis, saudiño.